Outes prepárase para vivir un dos seus trails máis exixentes. A proba, que inicialmente estaba prevista para o 25 de xaneiro, tivo que ser aprazada por mor das condicións meteorolóxicas e celebrarase finalmente este domingo, día 1 de febreiro. A proba promete ser épica. Preto de 400 persoas están inscritas neste trail de Outes, que combina dureza e paisaxe nun percorrido no que se mesturan mar e monte. A organización decidiu manter a cita tras mellorar a previsión meteorolóxica para a xornada do domingo. O evento contará con 3 modalidades, unha andaina popular e 2 carreiras, unha curta de 15 km e outra longa de 21. Ambas comparten boa parte do trazado, incluída a emblemática subida ao Tremuzo. A diferenza entre os dous circuitos está tamén no desnivel acumulado. Mentres o percorrido curto suma 800 metros positivos, o longo alcanza os 1100, deixando clara a súa exixencia física. A saída e a chegada estarán situadas no Freixo, onde tamén se entregarán os premios a partir da 1:30 do mediodía. Haberá galardóns para os 3 primeiros da clasificación xeral, para os mellores de cada categoría e un trofeo especial para o equipo máis numeroso. O Trail de Outes forma parte ademais do circuito Trail Series 2026, xunto coa proba de Portosín, que se celebrará o vindeiro 22 de febreiro.